Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevín. Nesta ocasión, nunha pequena habitación dun humilde hotel da capital desta provincia que de xeito tan agarimoso me acolleu hai xa tantos anos. Na miña longa vida teño disfrutado e aprendido moito coa palabra de tantos e tantos escritores e poetas que me fixeron pensar como en realidade é a súa misión. Pero vos podo asegurar que nunca ninguén o fixo coa profundidade da muller a que tiven o privilexio de acompañar onte na presentación do seu poemario Pecado Mortal, o dardo na pedra. Yolanda López, ao marxe de todas as cualificacións doctorais que se reflicten no seu longo currículo, é unha muller segura de si mesmo. É un dos poucos seres humanos con capacidade de análise e con un criterio propio. É unha muller que sufre como os demais as desfeitas que os caníbales que co noso voto destrozan todo canto fai deste mundo un paraíso, aínda que ela sabe moi ben o que quere, tamén é consciente de que a sociedade en xeral non ten os mesmos criterios, máis ben non ten criterio. Pois ben, hoxe quero poñer voz a un poema que pon o broche final a un libro que non puiden pechar ata acabalo. Trátase de Punto de Fuga. Si sodes deses poucos seres humanos pensantes e ademais exercedes, vos recomendo encarecidamente que leades este documento reflexivo. Punto de fuga. Boxeo entre brétemas e sombras. Pinto arcos de luz cos guantes das miñas pulsacións incorruptas. Tecleo vogais nun abecedario de combas na discordia de despensamentos que despeinan a silueta de noites indixentes. Son mendigo e mansedume, mais emerxo con forza súbita dun furacán no cuadrilátero. Buceo na tempestade e bosquexo covas negras cos meus puños bicéfalos, con cunchas e escudos, batallando pelames imposibles. Boxeo, buceo, sudo, desaparezo. A arte de vencer. Grazas, Yolanda.